xornada é unha das principais accións formativas que organiza Expourense ao longo do ano. Comezou sendo unha xornada divulgativa sobre os tipos e usos das enerxías renovables e hoxe é un evento especializado de referencia para os profesionais dos sectores vencellados á edificación de toda Galicia. Pois este ano traemos cousas como moi singulares, un programa que está marcando tendencia a nivel nacional e internacional nos mercados e nos congresos internacionais. O Congreso de Ourense xa se fai famoso. Estuve hai 2 semanas en Suiza no congreso da HK Academy en Zúrich. O noso programa, o noso congreso xa é coñecido na HK Academy. Parte dos ponentes que van despois ali, algúns xa pasaron por aquí polo noso simposio. Estamos activamente implicados na promoción destas enerxías e traballamos de maneira coordinada cos distintos agentes do sector para impulsar proxectos que contribuan a unha Galicia máis verde, eficiente e autosuficiente enerxéticamente. Neste contexto, o director xeral de Planificación Enerxética e Minas participará neste simposio coa presentación das novas liñas de axudas destinadas a fomentar o uso de enerxías renovables en distintos ámbitos, tanto públicos como privados. A Fundación, aparte de estar sempre presente en todas as actividades que fai Expourense, está moi comprometida no tema da eficiencia enerxética na provincia. Estamos ahora mesmo desenrolando proxectos europeos por valor de varios millóns de euros no sentido das comunidades energéticas, co Comenerg e ca creación de, en este momento, 19 comunidades energéticas para facer autosuficientes ou reducir a pegada e a dependencia enerxética de 19 concellos e os veciños neles implicados. Esta xornada está dirixida aos profesionais da construción, arquitectos, inxenieros e instaladores. A asistencia é gratuita, pero precisa de inscripción previa a través da web de Expourense.